6 de preguntas para respuesta oral do presidente da Xunta de Galicia, comenzando pola pregunta de dona Ana Belén Pontón Mondelo, portavoz do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, sobre as actuacións que vai impulsar o presidente da Xunta de Galicia para garantir a devolución dos seus aforros aos clientes galegos afectados pola fraude das participacións preferentes das antigas caixas de aforro. Para formular a pregunta, ten a palabra a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Señor Núñez Feijón, como vostede sabe, hai en Galiza unhas 100.000 persoas afectadas pola estafa bancaria das preferentes, algunhas delas hoxe seguindo este debate, as que saudamos e agradecemos tamén a súa presenza. Estes galegos e galegas non son especuladores, nin son tampouco grandes inversores. Son xente traballadora, xubilados e xubiladas que con esforzo, traballo e sacrificio xuntaron uns aforros. Estas persoas investiron en preferentes e noutros produtos bancarios sen seren informadas de cales eran os riscos e as condicións nas que estaban depositando os seus cartos. Son, en moitos casos, os aforros dunha vida e parécenos intolerável que non podan dispoñer dos mesmos. Resulta realmente indecente que haxa persoas que están pasando verdadeiros apuros económicos, situacións de verdadeira necesidade e que teñan os seus cartos secuestrados por entidades financieras. E esta situación prodúcese por un modelo de sistema financiero no que se lle permitiu aos bancos e ás caixas verdadeiros abusos, onde as entidades reguladoras e os gobernos toleraron estas prácticas fraudulentas. Permitíuselles aos bancos e ás caixas salvar as súas contas a costa de defraudar o aforro de persoas traballadoras ou xubiladas, e realmente temos que decir que nos parece escandalosa a pasividade do Goberno central e tamén do Goberno galego ante este tema, mentres vemos como se continúan destinando miles de millóns de euros para tapar as pérdidas da banca. Hai poucos días, a dirección de Nova Galicia Banco recoñecía que tiña 43.000 clientes afectados e pedíalles paciencia. Cremos que non está esta entidade en condicións de pedirlle nada e que bastante calma tiveron até este momento todas as persoas afectadas por esta fraude. A solución non virá pola paciencia dos afectados. O que ten que haber é vontade política e contundencia á hora de exixirlles que se lles devolvan o 100% do seu investimento, o 100% dos cartos destas persoas. Porque non nos parece tolerável o doble raseiro que se está aplicando. Aos exdirectivos das caixas, préñaselles con indemnizacións multimillonarias. Para os que evaden impostos, o Partido Popular anuncia amnistías fiscais. E mesmo vostede é comprensivo e tolerante con alcaldes que recoñecen que defraudan a Facenda. É unha situación realmente inxusta. E desde o Bloque Nacionalista Galego, cremos que as persoas que están afectadas pola fraude das preferentes merecen máis consideración, respeto e atención que os exdirectivos das caixas, que os que evaden o pago de impostos ou que os alcaldes que non cumplen con Facenda. Vostede, señor Núñez Feijóo, ten un mandato moi claro neste Parlamento: actuar para que se lles devolvan o 100% dos cartos investidos. Ante o momento, o que se ten feito é claramente insuficiente. Remate, señora Pontón. E hoxe, señor Feijóo, queremos preguntarlle que accións vai impulsar para garantir a devolución íntegra dos aforros dos galegos e das galegas afectados pola estafa das preferentes. Nada máis e moitas gracias. Ten a palabra para respostar o presidente da Xunta. Gracias, señora presidenta. Señorías, efectivamente este asunto é o suficientemente grave para tratalo coa seriedade que corresponde e, por suposto, co máximo respeto para os afectados. Quisiera deixar clara tres ideas a esta Cámara e, en consecuencia, os afectados. En primer lugar, de onde ven este problema, cando xurdiu. En segundo lugar, cal foi e cal é a postura da Xunta de Galicia. E, en terceiro lugar, que está facendo o Goberno galego. Señorías, o problema que vostede me relata non ven de agora, ven da década pasada. Na década pasada se suscribiron boa parte das preferentes que hoxe son obxeto de esta pregunta. E non ven dunha única entidade, 16 entidades en Galicia, 8 bancos e 8 caixas, suscribiron preferentes, depósitos preferentes, os que os galegos puxeron o seu diñeiro.
A segunda cuestión, señoría, a postura da Xunta de Galicia actual. Supoño que a postura da Xunta de Galicia do bipartito saberá vostede de cal foi. Voy a respostar pola Xunta de Galicia actual. Señoría, en primer lugar, cando chegamos ao goberno, advertir a preocupación por este tipo de productos financeiros. E, en segundo lugar, actuar dentro das nosas competencias con total determinación. Señoría, o que estamos facendo é exactamente seguir escrupulosamente o acordo do debate do Estado de Autonomía pactado entre os tres grupos. É dicir, primeiro, instar as entidades financeiras a promover as solucións ante aqueles clientes que tiveron vicio no consentimento no momento de suscribir esa póliza ou ese producto financeiro. En segundo lugar, instar o Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores que deron o visto bo fallanos a este tipo de produtos financeiros. E en tercer lugar, apoyar de forma clara, de forma rotunda, con todos os medios da Administración Autonómica os afectados. Señoría, nos diriximos a todas as entidades financeiras. Tivemos reunións con todas as entidades financeiras, cos 16. En este momento, o problema se concreta en dúas entidades financeiras en España, Nova Galicia Banco e Caixa Cataluña. As dúas con axudas públicas do FROP. E como sabe vostede, supoño que eso yo quere decir os afectados, condicionan da a Unión Europea a posibilidad de devolución destas axudas. Señoría, pero sendo isto certo, nos seguimos insistindo ante o Banco de España e ante a Comisión Nacional de Mercado de Valores que autorizou estes produtos financeiros. Tamén insistimos este goberno, o único goberno, ante o Ministerio de Economía e ante o Comisario da Competencia por escrito e formalmente. Señorías, o apoio aos afectados é indubitado. Abrimos 14 oficinas onde lle estamos dando información, onde estamos tramitando as súas reclamacións, onde estamos ofrecendo asesoramento gratuito a todos eles, señoría, e vamos a seguir traballando con reunións, con actuacións e facendo unha proposta. Incluso, señoría, nos reunimos co fiscal xeral do Tribunal Superior de Xustiza. Remate, por favor, a nosa proposta é clara, señoría. Hai que chegar a un acordo para a devolución dos depósitos de aqueles que contribuíron a través de particulares condicións enganosas e que foron efectivamente enganados por algunhas entidades financeiras. Moitas gracias, nada, moitas gracias, señoría. Por favor, prego público asistente que non faga manifestación se non tería que decirles que desalosaran. Por favor. Señor Lobeira. Señor Lobeira. Tenga palabra para a réplica a señora Pontón Mondelo. Moitas grazas, señora presidenta. Señor Feijó, teño que decirle que desde o Bloque Nacionalista Galego non compartimos que o Goberno e vostede mesmo este facendo todo o que neste momento se podería facer para que as persoas que son víctimas de unha estafa se lles devolvan os cartos que son seu. A Xunta, efectivamente, ten competencias en materia de protección de consumidores. Sin embargo, vostedes só empezaron a actuar cando exerceron presión os afectados polas preferentes e cando o Bloque Nacionalista Galego o demandou neste Parlamento. Esquece vostede que ten competencias non só de asesoramento, ten competencias tamén de sanción por prácticas fraudulentas. Hai outros territorios do Estado español onde se lle aplicaron sancións aos bancos por realizar prácticas abusivas. Sin embargo, vostede aquí non quere ir por esta vía. Tampouco é certo que estén exercendo presión política real ante o Banco de España ou a Comisión Nacional do Mercado de Valores. Non chega con enviar unha carta, hai que facer presión política real. E, desde logo, o que resulta incrível é que nos digan que hai un problema de tipo legal para que se lles podan devolver os cartos. Porque as leis, afortunadamente, pódense modificar nos parlamentos. E vostedes, que nos últimos tempos fixeron unha reforma express da Constitución, que fixeron unha reforma de tal calibre, que levan feito reformas para darlles miles de millóns de euros aos bancos, o que non nos poden decir é que non se pode facer unha reforma legal para que traballadores e traballadoras, xubilados e xubiladas, podan ter acceso aos seus aforros cando son víctimas dunha estafa. Desde logo, é realmente increíble. Solicitámoslle, señor Núñez Feijóo, que por unha vez
actúe como presidente de Galiza y que se implique para que realmente hasta 1.000 personas afectadas por la fraude a preferente se les devuelvan todos y cada uno de sus cartos hasta último céntimo. Parécenos, señor Núñez Feijóo, que usted personalmente debería de reunirse con las plataformas de afectados. Hoy están aquí, creemos que sería útil para la solución y, desde luego, honraría a usted como presidente de la Xunta. Pedimosle que levante también el teléfono y que llame al señor Rajoy para que se tomen las medidas necesarias para solucionar este problema. Porque frente a lo que digan, estamos ante un problema político y la solución depende única y exclusivamente de la voluntad que tenga en este momento el Partido Popular de solucionar. Remate, señora Pontón. Remato, señora presidenta. Creemos, señor Núñez Feijóo, que usted tiene una responsabilidad, o presidente de Galiza. Lleva durante 3 años eludiendo constantemente a sus obligas. En este momento hay 100.000 galegos y galegas gracias, que están Pontón. Afectadas por una estafa. Son personas trabajadoras que están viviendo una situación desesperada. No os defraude también usted, señor Núñez Feijóo. Muchas gracias. Tenga palabra para réplica o presidente de Asunta. Sí, muchas gracias, señoría. Ye comentaba, señoría, que este no es un problema nuevo. Usted debería de saberlo perfectamente. No es un problema nuevo porque las nuevas emisiones, a mayoría, se emitieron y se tramitaron cuando usted apoyaba o gobierno bipartito de Asunta de Galicia. De 1.200 millones de euros de preferentes, 1.000 millones de euros se tramitaron y se desembolsaron durante el gobierno bipartito. No le pedí nada, ni el presidente de la Junta, ni el vicepresidente de la Junta, para este tipo de productos financieros. Y ahora yo vengo a pedir a este presidente actual, que es el único que está trabajando silencio, para los depositarios de las preferentes. Señoría, silencio, por favor. Comprendo sí. Que la verdad molesta. Señoría, respecto a estos ciudadanos, creo que necesitan conocer la verdad. Y la verdad, señoría, es que algunos de ellos, veremos cantos, silencio, se sintieron enganados por los bancos. Pídole que o seu partido político no os vuelva a enganar. Algunos de ellos tuvieron un abuso de su boa fe por los bancos. Espero que ahora ustedes no abusen también da boa fe dos ciudadanos afectados por los bancos. Espero que no sigan abusando, señoría. Espero que no sigan abusando. Señoría, mire, acabo de relatarle exactamente cuáles son los antecedentes las preferentes. No conte conmigo para votarle a culpa al gobierno bipartito. No lo voy a hacer. Estoy tramitando. Perdone, presidente, perdone. Estou silencio, por favor. Exactamente las datas. E 2.200 millones de euros. 1.000 millones fueron desembolsados o tramitados diante del gobierno bipartito, que no tenía competencias ni el actual gobierno ni el gobierno bipartito. Nos, señoría, estamos trabajando con determinación. Somos la única comunidad autónoma que tenga un plan de acción. Somos la única comunidad autónoma que abrió 14 oficinas para todos los afectados. Somos la única comunidad autónoma que está tramitando sus denuncias. Somos la única comunidad autónoma que está dando asesoramiento gratuito. Somos la única comunidad autónoma que se reunió con fiscal general. Somos la única comunidad autónoma que se dirigió comisario de competencia. Y somos la única comunidad autónoma que se dirigió Banco de España y a Comisión Nacional del Mercado de Valores. Por cierto, señoría, e o mismo Banco de España e a misma Comisión Nacional del Mercado de Valores que aceptó este tipo de productos financieros cuando ustedes gobernaban y apoyaban o Banco de España y a Comisión Nacional del Mercado de Valores. Señoría, le pido que no abuse ustedes da boa fe de estos aforradores engañados por algunas entidades financieras, no os vuelvan a engañar ustedes también. Vaya rematando, presidente. Contan con Xunta, contan con su presidente y contan con meu compromiso de trabajar no máximo de las mis responsabilidades para solucionar un problema, un más herdado de gobiernos anteriores. Muchas gracias, señoría. Muchas gracias.
Pregunta